Despois din que non hai Deus. Mira, eu rezo e mira como me chove polos quibes. Sin embargo, ainda non empezou a chover por ningún sitio. Está nublado, é verdade, pero non chove por ningún sitio. E, sin embargo, chove aquí nos quibes. Mira, apenas 2 ou 3 metros cuadrados está chovendo. Mira, e vendo o céu. Que milagre. Pero claro, eu vin que os quibres non salían para diante, mira. Pedín a chova e aquí está a chover. Agora parece que vai a menos, pero... A ver, vou-me acercar máis. Parece que non se ve moi ben. A ver, así. Aí hai un pino, porque senón non se ve a chova apenas. E lle fai fondo para que se vexa a chova. E aí está, non sei se se sinte ruído no vídeo. Bueno, vou non cortar porque quero subilo a red para que vexan o milagre. Como dixen antes, Dios non haberá, pero eu pedinlle a Deus, non sei se é Dios, se é Deus, porque en castelán chámase Dios e en galego chámase Deus. Pero xa vedes, mira, non chove nada, ten pinta de chover, o céu está nubrado, pero aquí está chovendo, aí está a chova, hai un ruidinho nas follas, e bueno, xa corto o vídeo porque senón non me pode internet con ele. E mira, chove aí nun marxen de 2 a 3 metros cuadrados e non máis. Non chove máis. E aí non se tiña de nada. Que milagre, non? Vai. Vai. Pois vendo o céu. Non é unha historia fácil de entender. Pero bueno, será unha nube que está aí. Vou apagar.